Esta peza leva a veta este xeito, entonces temos sempre que petarlle o sentido contrario. A Carballeira de Parga deu a cubillo ás novas xeracións de canteiros herdeiras do legado dos que levan anos labrando a pedra. É a satisfacción de un artesán saber que queda xente detrás, que a xente nova está aí. Esa xente con 10 anos, estas mulleres que están loitando, que lles cansan os pulsos, pero que siguen loitando, eso é verdadeiramente importante para nós. O que máis me tirou de vir a Parga é aprender dos profesionais por onde teño que tirar para crear un volume, todo en sí, como manexar a ferramenta, sobre todo. Hai que deixar paso ás persoas que nos vienen traballar, e agora que vamos velliños e dá gusto mirar para esta feira o que está facendo. Vexo juventud, vexo futuro. Canda eles un aprendiz de 10 anos de Viveiro. Xa viño o ano pasado a practicar aquí un pouco, gustoume e levei unha figura para a casa. A tradición da pedra Parga suma outras riquezas artesáns que este ano chegaron da man do Centro de Artesanía de Lugo. Subvencionamos casi o 50% do que é o presuposto daqui da feira. A través de Presidencia se dá unha subvención nominativa de 3.000 euros e por parte do Centro de Artesanía temos 2 artesanos traballando en directo e temos as 2 exposicións, unha de traxes e outra unha mini exposición do que é o Centro de Artesanía. Solemos traballar como antano, é dicir, solo gubia e martelo e imaginación. A piques de cumprir os 20 anos, a feira atrae numerosos visitantes, mesmo turistas de fora de Galicia. Estamos recorriendo Galicia, que nos faltaba la zona norte por visitar y el centro, y nos han informado de la feria que había. Digo, pues vamos a dar una vuelta con la familia. Yo no sabía que podían ser capaces de hacer todas estas cosas con la piedra y con sus herramientas y me ha impresionado porque yo no sería capaz de hacerlo. O prato forte desta festa artesana e gastronómica, os callos, tamén serviron para o intercambio xeracional.